As voces silenciadas, este é o título da escultura realizada por Gonzalo Sarasquete na memoria das vítimas da ditadura franquista, que será inaugurada este próximo domingo, nun acto que se desenvolverá no Confurco, un lugar identificado coa época da represión, onde foron paseados e fusilados moitos veciños da comarca que non eran afíns ao réxime. A descoberta do monumento que, a memoria histórica conseguimos levar adiante e que para nós pois é un logro importante porque significa o primer monumento que hai na comarca pois feito dun xeito colectivo coa colaboración dos concellos de toda a bisbarra do Barbanza e, pois por fin vamos a ter tamén un sitio de memoria e de recoñecemento para as familias que foron maltratadas, asesinadas en moitos casos, vilipendiadas, paseadas, enterradas e soterradas nas cunetas no Confurco. A inauguración da escultura non será o único acto previsto para ese día. A Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza preparou un amplo programa de actividades que incluirán lecturas de poemas, música e tamén intervencións. A voz poética a van poñer Lois Diéguez, Manuel Cartea, María José Fernández, Manuel Teira, Yolanda Aldrei. A voz histórica explicando todos estes acontecimentos a pondrán Xerardo Agrafoxo, Xoán Hermida e Joan Evans. Por parte institucional intervendrán Ángela Franco en representación da Diputación, o presidente excusou a súa presenza por outros compromisos, e a alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde. Queremos tamén agradecer a cesión destes terreos á comunidade Montes de Chaves, que non lo cedeu para poder instalar ali o monumento. Os actos continuarán posteriormente en Froxán, cunha comida campestre e unha foliada, na que se contará tamén coa actuación do actor Kiko Cadaval.